Mañá martes debaterase no Parlamento Galego unha iniciativa presentada polo Bloque Nacionalista Galego para instar a Xunta a manter conversas co Grupo Conserveiro Calvo para a adquisición das antigas instalacións que afirma ten en Esteiro, hoxe inactivas. A nave, con máis de 19.000 metros cadrados de superficie, saiu a subasta o pasado mes de decembro por un prezo d'1.000.000 € e quedou deserto. Para os nacionalistas, trátase dunha boa oportunidade de apostar pola xeración de novos postos de traballo, dándolle un uso relacionado co mar, o ser este un dos principais piares económicos desta comarca. Por desgraza, pechou no 2017 e daba máis de 300 postos directos de traballo a toda a nosa comarca. Temos un potencial inmenso nesta comarca en tema de marisqueo e de pesca, pero sobre todo en tema de marisqueo. E por desgraza, a día de hoxe non existe ningunha conserveira que peche o ciclo de produción e dende o BNG nós o que reclamamos é un amparo, un intento ou polo menos unha intención por parte dos nosos políticos para crear postos de traballo tan necesarios nesta a nosa ría. Nós entendemos que con unha ubicación tan privilexiada como esta, a beiriña do mar, con esta superficie, máis de 19.000 metros cadrados e con ese prezo, 1.000.000 €, entendemos que a administración ten que tomar man dela para, por exemplo, efectivamente, pechar o ciclo de produción do sector marisqueiro e pesqueiro, pero fundamentalmente do sector marisqueiro desta comarca. Sería unha actividade que nós entendemos que é fundamental para esta ría para proporcionarlle postos de traballo directos e indirectos e, sobre todo, para poñer en marcha unha actividade sostível dentro do mesmo entorno xeográfico, cercana e, evidentemente, apoiada polo novo FEMPA, polos novos fondos europeos que veñen precisamente, entre outras cousas, para isto, que nada máis e nada menos que Galiza vai recibir 336 millóns de euros.